Hola, ¿qué tal? Espero que sigas na casiña, que é o que facer neste momento. Pues eu estou aquí para contarvos un conto. Pero xa sabedes o que pasa, que o conto metiuse na caixa e non quere sair. A ver se entre todas e todos o sacamos. Veña, preparadas, preparados, imos chorar. ¡Conto! A ver outra vez, un pouco máis forte. A de tres. Unha, dúas, tres. ¡Conto! A ver, pedindo yo, por favor. ¡Por favor, conto! Nada, que non abre. Que está encerrado por dentro, non abre. Imos yo cantar a canción, que sei que lle chifla. ¿Preparadas? ¿Preparados? Conto, conto, sal da caixa, conto. A ver, a ver, a ver. Que lle encanta a canción, pero que está xordo, que a quere escoitar un pouco máis alto. A de tres. Unha, dúas, tres. Conto, conto, sal da caixa, conto. Temos o conto de hoxe. O conto de hoxe é... Poñeremoslle un bigote. De Mar Venegas e La Lalimola, editorial Convel. Moitas grazas a Convel por darme permiso para contalo e moitísimas grazas a Mar Venegas e a La Lalimola por compartir o seu traballo. Moitos bicos. Eu o que fixen foi traducir a letra da canción, que tamén ven co conto, do español ao galego. E imos con unha gran cereixa faremos a cabeza. Serán tres as formigas para facer a barriga. Poñendo dúas lanternas, faremos as dúas pernas. Un peixe, outro peixe, e así temos os pés. Con dous bonitos lazos, faremos os dous brazos. De trigo moitos grans para facer as mans. Nariz, ollos e boca é o que agora toca. E a este monigote poñeremoslle un bigote. Así, e agora, como sempre, ímolo poñer a dormir, ímolo na caixa, poñemoslle a tapa, ímoslle cantar a canción de cuna, que é así. Grazas, conto, moitas grazas, conto. Descansa, conto, ata outro día, conto. Grazas, conto, moitas grazas, conto. Descansa, conto, ata outro día, conto. Xa me despido de vos. Ata outro día. Abur, abur. E agora, unha sorpresiña que preparei nestes días de corentena que dan para moito. Con unha gran cereixa faremos a cabeza. Serán tres as formigas para facer a barriga.
Poniendo dos lanternas, tenemos las dos pernas. Un peixe, otro peixe, y así quedan los pies. Con dos bonitos lazos, tenemos los dos brazos. De trigo moitos grans, para que teña mans. Nariz, ollos e boca, e o que agora toca, e a este monigote, poñeremos de un bigote. Espero que vos gustara. Abur, abur.